Atopamos a riqueza do produto da Mariña lucense tanto nos concellos da costa como nos do interior, e este Taco Teresa quere loar a faba de Lourenzá con aires mexicanos. Deixamos as fabas a remollar pola noite, sempre en auga fría, para poder preparalas o día seguinte. Remollamos tamén catro chiles pequenos para que se hidraten. Pasado este tempo cocemos as fabas de xeito tradicional. Metémolas nunha pota con auga fría, unha cebola, medio pemento verde, unha cenoria, dous dentes de allo, dúas follas de loureiro e unha rama de romeu. Deixamos que a pota ferva e baixamos o lume a metade. Tapamos e que vaian cocendo pouco a pouco. Noutra pota pomos a cocer unha orella de porco e un anaco de lacón que xa tiñamos desalgados. Estas van cocer na pota a presión, polo que con 15 minutos de lume e a calor residual a nosa carne xa estaría feita. Imos controlando como lles vai ás fabas: se fan escuma, cómpre escumar; se quedan sen auga, botámoslle máis e sempre fría, para asustalas e que non rompan. Estas coceron durante hora e media. Comprobamos cun garfo que estén brandas e retiramos a verdura e as herbas aromáticas. Salgamos e bailamos a pota para mesturar. Nunha tixola botamos un pouco de aceite de oliva, rustrimos a verdura e refogamos unhas febras de azafrán e pemento doce. Aproveitamos unhas poucas fabas partidas e unha pouca auga da cocción e co batedor mesturamos todo coa verdura ata facer un puré. Botamos esta mestura de volta na pota, volvemos bailala e engadimos tamén a pementa negra. Deixamos un par de minutos máis no lume para que todo se integre coas nosas fabas de Lourenzá. Comezamos agora a preparar a carne. Picamos a orella e esmigallamos o lacón. Nunha tixola botamos un pouco de aceite de oliva. Sofriximos e engadimos o zume dunha laranxa. Cando o zume se evapore e a carne se torne un chisco, estará lista. Os tacos non son tacos sen tortillas. Facelas é moi doado. Mesturamos 190 gramos de fariña de millo precocida, sal e 300 mililitros de auga fría. Amasamos e facemos bolas. Machucaremos estas bolas entre dúas táboas de picar que cubriremos con plástico filme. Poñémolas na prancha quente e imos controlando que cozan e queden douradas. Gardámolas envoltas nun trapo de algodón para que manteñan a calor. Remataremos o prato con complementos que tamén temos que preparar. Neste caso, picamos miúda unha cebola vermella, un pouco de ceboliño e un pouco de coandro. Para a fusión mexicana, buscamos un pouco de picante de xeito opcional, que conseguimos facendo un prebe cos chiles, un pouco de vinagre de viño, aceite de oliva e sal. Agora que temos todas as elaboracións dos nosos tacos Teresa é cando os podemos empratar. Nunha tortilla engadimos unhas poucas fabas ben molladas na salsa e unha pouca carne á laranxa. Este taco podemos rematalo de dous xeitos: tradicionais, con ceboliño e pemento agridoce en escamas, ou fusión mexicana, con cebola vermella, coandro e lima. O prebe picante colle nas dúas opcións. Só queda papar as nosas deliciosas fabas de Lourenzá neste taco que leva a Mariña lucense moi preto de México. Bicos e apertas á fartura.